Esta é a unidade móvil de información para persoas refuxiadas ucraínas. O servizo, impulsado pola Xunta, conta con profesionais da Cruz Vermella que poden asesorar os interesados sobre calquera cuestión. Despois de percorrer varias cidades de Galicia, hoxe chegou a Vilagarcía, onde vai permanecer ata o vindeiro venres. Estamos basicamente como punto de información para tanto para persoas ucranianas como familias que estean en contacto ou que estén acollendo a persoas refuxiadas ou incluso profesionais que teñan algunha dúbida en canto ás axudas que teñen acceso estas persoas. Dentro da unidade traballan Marta e Anastasia, que é intérprete de ucraíno e ruso. Elas son as encargadas de ofrecer información e asesoramento ás persoas ucraínas que tiveron que abandonar o seu país polo estalido da guerra e que agora viven na nosa contorna. Estamos dentro da unidade, nos conta o seu problema e coa axuda de traducción se fai falta, que suele facer falta, pois conta a dúbida que ten e tratamos de respondela e de preguntarlle tamén se podemos apoiar nalgún outro aspecto a maiores do que nos trae en inicio como consulta. Segundo explica, as dúbidas máis habituais teñen que ver con cuestións laborais, por exemplo, a busca de emprego ou o xeito de conseguir algunha axuda no tempo que tardan en atopalo. As dúbidas que nos trasladan é como facer para atopar un emprego, que tipo de axuda poden recibir en canto a inserción laboral, é un tema que preocupa bastante, e tamén sobre axudas económicas que poidan recibir tamén, tanto para o pago dunha vivenda como para subsistir mentres non atopan un emprego. Marta relata que moitos dos que se achegan ata aquí veñen destrozados pola situación que está a vivir o seu país, con preocupación polos familiares e amigos que deixaron alá. A verdade é que é unha situación bastante complicada e notase nos ánimos, obviamente, pero depende moito a situación da persoa e de como se atope aquí e do arrastre personal que traia da situación anterior, digamos. Ademais da atención presencial, a unidade móvil de información para refuxiados ucraínos conta tamén cun servizo de atención telefónica. En Vilagarcía estará ata o vindeiro venres na zona da Mariña en horario de mañá de 10 a 2.